É evidente que Fernando Blanco puxo o listón ético moi alto, de feito, renunciou á súa condición de aforado precisamente para non ter ningún privilexio a hora de enfrontar esta situación, pero que sí é evidente é que a día de hoxe a realidade a respecto deste tema é que o PP aínda non depurou as responsabilidades políticas verdadeiramente relevantes que tiña que facer. O seguro que sabemos a día de hoxe é que Feijóo recibeu no seu despacho o señor Dorribo. Parece ser que había taquígrafos, entonces nos, dende logo, demandamos que se nos pase a transcripción desa taquigrafía para que teñamos constancia do que ali se falou. O que sabemos a día de hoxe é que hai 4 altos cargos do goberno do PP que están imputados e que, dende logo, non están cesados. O que ten que facer o señor Núñez Feijóo, si realmente, aparte de declaración de intencións, cesar, evidentemente, os 4 imputados dun xeito inmediato, e, dende logo, tamén cesar ao responsable político último destes cargos, que é o conselleiro de Economía e Industria. Aí demostraría realmente que está actuando como ten que facelo e como exixe aos demais que o teñen que facer, non? Hai que lembrar que este proceso, dende logo, ten a súa orixe en proceso judicial aberto por unhas subvencións, en principio, con tacha de dúbida, cando menos por parte dunha suiza, subvencións concedidas polo actual goberno do Partido Popular, pola Xunta de Galiza, gobernada polo Partido Popular. E iso son os feitos constatables que hai a día de hoxe.